Estamos con Ana Miranda, eurodeputada do Bloque Nacionalista Galego. Hola, Ana. Hola, moi boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Bueno, por que o Bloque Nacionalista Galego está o 9 de novembro como se pode falar aquí en Cataluña? Pois estamos aquí por solidaridade internacional, evidentemente. Estamos tamén aquí para defender a liberdade. Estamos aquí porque é unha decisión dos povos poder votar e escoller. Estamos aquí por defender a democracia, sen dúbida, non? Eu creo que esas son as razóns básicas de solidaridade co povo catalán, de apoio á liberdade e fundamentalmente de apoiar un proceso democrático que se ve impedido pola cerrazón de Rajoy e que se ve, sobre todo, limitado por esa ansia de querer centralizar, de querer decidir sin que os demais poidan decidir. Como crees que este proceso pode afectar o noso país ou pode afectar algún modo? Sí, na medida en que haxe nacións que se empoderen, nacións do noso entorno, como por exemplo neste caso Cataluña, é certo que pode traer unha boa influencia en Galiza, na medida en que vais a producir unha reforma do sistema español. É evidente que ten que producirse unha reforma democrática, unha ruptura democrática, ou como que queiramos chamar, que ten que haber un cambio. Este sistema non é democrático, non está funcionando, un sistema que permite que haxa xa centos de miles de pobres, un sistema que permite que non haxa control sobre as decisións que poidan beneficiar a vida das persoas, un sistema que prefira rescatar bancos a persoas e, sobre todo, un sistema que nega a nosa existencia como povos non funciona. E, polo tanto, vais a producir un cambio, seguramente de aquí a poucos meses, e este cambio ven fundamentalmente dado tamén por este proceso catalán. E que ninguén oculte esta cuestión. Os cambios que poidan facerse no Estado español, sen dúbida, están dados pola situación social, pero están tamén dados pola situación do proceso catalán, que vai a ter unha influencia moi significativa para que haxa unha verdadeira democracia e o vai que haxa máis dun Estado, non? Porque Cataluña quere ser un Estado propio, Cataluña quere escoller o seu futuro e además quere escollelo, como decía outro día Muriel Casals, a presidenta de ONU, unha papeleta de forma democrática, un sorriso e exercendo a liberdade, simplemente. Hoxe pola mañá no noso país víamos algúns actos que tildaban o que está acontecendo aquí en Cataluña de antidemocrático. Que dirías esas persoas? Pois que esas persoas non son demócratas. Esas persoas non respectan a liberdade. Esas persoas teñen a lingua moi longa, cando en realidade aquí hai 2 millóns de persoas que saíron á rúa e que merecen todo o noso respeito. Pero esas persoas queren protagonismo, queren voltar a estar nos medios de comunicación e como xa non poden por medios propios, utilizan o xeito de atacar aos demais para aparecer, non? Eso non é de recibo e, ademais, eu creo que non hai que tenos en conta. Moi ben, moitas gracias, Ana. A vos. Estades facendo un gran traballo neste seguimento do 9M, de verdade. Gracias.